Moi bo día. Dá comenzo o acto de toma de posesión do presidente da Xunta de Galicia. Procedo a dar lectura ao Real Decreto 380/2024 do 11 de abril polo que se nomea presidente da Xunta de Galicia a Alfonso Rueda Valenzuela, e que di: de conformidade co disposto nos artigos 152.1 da Constitución e 15.2 do Estatuto de Autonomía de Galicia, nomeo presidente da Xunta de Galicia a Alfonso Rueda Valenzuela, elixido polo Parlamento de Galicia na sesión celebrada os días 9 e 11 de abril do 2024, dado en Madrid o 11 de abril de 2024, Felipe Rey, presidente do Goberno, Pedro Sánchez Pérez Castejón. Rógolle ao señor Rueda Valenzuela teña a ben prestar o xuramento ou a promesa do seu cargo. Xuro ser fiel ao meu mandato como presidente da Xunta, observar e facer cumprir a Constitución e o Estatuto de Autonomía e as demais leis de Galicia e do Estado, e exercitar as miñas funcións no interese supremo e exclusivo de Galicia e de España. Teño que dicir algo máis. Cumpridas as previsións legais, Alfonso Rueda Valenzuela queda investido da autoridade do tratamento dos dereitos e deberes inherentes ao seu cargo de presidente da Xunta de Galicia. Moita sorte, presidente, e moita saúde. Ten a palabra o presidente da Xunta de Galicia. Moitísimas gracias. Moi bos días, señor ministro de Transportes e Mobilidade Sostible. Moitísimas gracias por estar aquí representando o Goberno de España nesta toma de posesión. Expresidente Rajoy, expresidente e líder da oposición Alberto Núñez Feijóo, expresidente Touriño, expresidente Laxe, presidente de Asturias, presidente de Murcia, presidente de Aragón, presidente de Castela e León, presidente do Parlamento de Galicia e membros da Mesa do Parlamento de Galicia, delegado do Goberno, alcaldesa de Santiago de Compostela, xeneral xefe do mando de apoio á manobra, representantes das forzas e corpos de seguridade e das Forzas Armadas, conselleiros do Goberno de Galicia, presidente do Tribunal Superior de Xustiza e fiscal superior de Galicia, voceira do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, voceiro do Partido Socialista de Galicia, voceiro do Grupo Mixto, expresidentes do Parlamento de Galicia, presidentes das entidades e órganos estatutarios de Galicia, presidentes das diputacións provinciais, reitores das universidades galegas, alcaldes e alcaldesas dos concellos galegos, cargos da Xunta de Galicia, señor presidente da Comisión de Cooperación e Desenvolvemento Rexional do Norte de Portugal, señor embaixador de España en Portugal, de Portugal en España, perdón, representantes do resto das institucións que hoxe están aquí, unha gran cantidade de institucións representadas, editores e directores e traballadores dos medios de comunicación que día a día siguen e informan da actualidade en Galicia, amigas e amigos en xeral, perdón si nesta relación que nunca vai poder ser exhaustiva, pero sí, dende logo, agradecida a todos os que nomei e que non puden nomear, algún quedou esquecido, dende logo non é voluntario, iso para o final o máis importante, se poden imaxinar. A miña familia que está aquí, logo falarei dela, e polo tanto, simplemente a saludo ahora, non fai falta que lles agradezca que están aquí, o mellor pensaban que non lles quedaba máis remedio, pero sei que son as máis contentas e os máis contentos de estar aquí. Gracias de verdade. Gracias a todos por acompañarme neste día tan especial. Xa digo que non podo nomear. a todo o mundo, pero agradezo sinceramente a presencia de todos os que están, os que estades aquí, neste lugar, ademais, innovador, decía algún medio de comunicación. Eu creo que agradezo, ademais, a comprensión do presidente do Parlamento de Galicia en entender que un acto que ten a sede natural na casa de todos os galegos, no Parlamento, un día como hoxe, ademais, merecía esta feliz coincidencia, este día esplendoroso. Perdón por los que están pasando algo de calor, eh? Non son o mesmo as primeiras filas que as que están a partir da mitade así. Polo tanto, procurarei ser breve, pero creo que o marco e o simbolismo e a ofrenda que acabamos de facer merecía a pena. Polo tanto, moitísimas gracias, de verdade. Eu non son de moitas citas históricas nos discursos, pero hoxe quero facer unha excepción. Vou facer unhas cuantas. A primeira é a seguinte: acepto este compromiso recoñecendo en España unha soa nación, de realidade plural, formada por mulleres e por homes que atopan na experiencia do seu pasado tan valioso o alicerce para constituír unha sociedade máis próspera e máis humana. Isto o dixo o presidente Albor. Asumo o compromiso de lealtade constitucional e estatutaria sobre o desenvolvemento unicamente autonomista e abertamente constitucional. Isto dixo o presidente Laxe, aquí presente. A Constitución e o Estatuto ofrecen unhas reglas de xogo que, perfectibles como son, deben ser a base común para conseguir novos logros. Pero eso sí, con lealdade, con esforzo e con consenso. Isto o dixo o presidente Fraga. A miña máxima satisfacción como presidente sería poder dicir, no seu momento, que estiven á altura do meu pobo. Isto dixo o presidente Touriño. E o presidente Feijóo, o cal todo o mundo pode entender que me unen unhas relacións especialmente estreitas, resumiu todo o que dixeron os anteriores presidentes de Galicia, dicindo: sei do agarimo, adicación e esforzo que todos eles, os presidentes, lle adicaron ao traballo máis honroso ao que un galego pode aspirar, presidir a Xunta de Galicia. Por tanto, creo que estas palabras que resumen o esforzo de todos os que me antecederon neste cargo, eu, dende logo, fago as miñas e creo que teñen máis vixencia que nunca. Representan perfectamente o que sinto e representan tamén cales son, cales deben ser, ao meu entender, presida quen presida a Xunta, os obxectivos fundamentais. Eu creo que por se algo nos caracterizamos os galegos é por respetar e por aprender do que fixeron os que nos precederon, de algún erro que puideron ter e dos moitos acertos que sen duda tiveron. De feito, reunirnos hoxe aquí pretende tamén ser unha homenaxe, como decía, este lugar unha homenaxe aos que estiveron antes que nós. A poucos metros permanecen eternos algún dos máis grandes galegos que pisaron esta terra. Acabamos de facer unha ofrenda diante da tumba de Castelao. Rosalía, o mesmo Castelao, Brañas, Cabanillas, Asorey, Fontán, son nomes propios que definen a historia e a cultura de Galicia. Defínenos a todos nós. E se estamos onde estamos hoxe é porque antes estiveron eles e fixeron todo o que nos legaron. Eles ollaron máis lonxe porque tiñan xenio e puxeron ao servicio de Galicia. Querían facer cousas e as fixeron. Fixeron de Galicia a súa causa principal. Polo tanto, debémoslle moito. E este acto, como decía, tamén quere ser un agradecemento a todo o que fixeron. Eu hoxe asumo o encargo e me fai o pobo galego a través do Parlamento de ser o presidente da Xunta. E fago para aportar o meu modesto gran de area a esa nobre causa que outros iniciaron e que outros terán que continuar. Hai menos de 2 anos que emprendí esta mesma tarefa, acompañados por moitos dos que hoxe estades aquí tamén. Daquela eu decía, e hoxe o reafirmo, pasados 2 anos, con todo o que pasou durante estes 2 anos, que fago, non hai outra maneira de facelo, se o queres facer ben, que con toda humildade. Con humildade dun galego que ama a súa terra, é moi difícil exercer este cargo se non sintes ese amor. Con humildade dun servidor público, hai que ter moita vocación de servicio para intentar facer ben as cousas, vir a traballar por todo o mundo. Pero ademais da humildade, que creo que é fundamental en todas as facetas da vida, e moito máis nun cargo como este, creo que tamén son importantes a responsabilidade e a ilusión, as ganas de querer facer as cousas e as ganas de querer facelas ben. Responsabilidade de gobernar con todos e para todos, sendo fiel á palabra dada, fundamental, e moito máis nestes momentos. Sendo honesto e sendo perseverante. Ao final as cousas, si son xustas, acaban saindo. E dende logo con ilusión e con ganas, isto hai que renovalo todos os días e redoblala. Hai que subirse á ponte de mando, eu volvo a facelo. Ponte de mando da miña terra, o barco máis importante, e apoiado no piar máis firme que podería anhelar, o respaldo do meu pobo manifestado hai pouco tempo nas urnas. Polo tanto, preséntome ante todos vostedes como son, con virtudes e con defectos, quen non ten, sobre todo o segundo, con acertos e con erros, erros polos que pido disculpas por anticipado. Ninguén vai atopar en min nin artificios nin disfraces, nin pompa, nin soberbia. Eu son, sobre todo, o pai de Beatriz e Marta, o fillo de José Antonio e de Lola, o marido de Marta e un galego de Pontevedra. Un galego como todos vós, como a inmensa maioría dos que estades aquí. Hai anos que todo isto que estamos vivindo agora, que estou vivindo eu, non era máis que un soño, unha ambición que moitos creían irrealista. Probablemente eu o primeiro, se estivera hai uns cantos anos, antes de que se fixera todo o que se fixo e os que hoxe homenaxeamos traballaran como traballaron. Hubo unha época en que falar dun futuro propio para Galicia sonaba, pois eso, prácticamente irreal, utópico. Hubo unha época en que pensar en nomear un presidente de Galicia semellaba nada máis que un anhelo moi lonxano, irrealizable. É unha época en que o autogoberno do que hoxe gozamos parecía algo inalcanzable, un sono que non se iba a poder facer realidade. Pero o mellor de moitos sonos é que algúns, os millores, poden acabar facéndose realidade, que mo digan a min. Creo que este fixémolo realidade entre todos, todos xuntos, todos os galegos e todas as galegas. Chegar ata aquí requiriu que moitos antes que nós o imaxinasen, o ideasen e o loitasen. E non só iso, ademais de imaxinalo e idealo, despois había que ser bo e xeneroso para sentarse a falar, a dialogar, a estar por riba de calquera diferencia ideolóxica, que as había, sempre as houbo e sempre as haberá. O segredo é saber e ser consecuente con elo que sempre hai máis cousas cando falamos de temas importantes que nos unen ás que nos separan. Eu creo nese diálogo, sinceramente, nese espírito de cordialidade e consenso que nos permitiu chegar ata aquí. Creo que a mellor forma de honrar todo ese legado que nos deixaron é seguir buscando o que nos une e intentar, na medida do posible, evitar o que nos separa. E se non podemos evitalo, que non nos deixe unir máis cousas por enriba diso. É na concordia onde Galicia se recoñece especialmente. Eu creo que xa o demostramos nesta terra incontables veces. Tivemos moitas adversidades, as afrontamos e as superamos xuntos. Porque Galicia creo que iso, sobre todo, é unha terra de veciños que se axudan, que nos axudamos entre nós. Unha terra de familias que se reúnen para xantar e para discutir e para quererse entre todos. Unha terra de vilas que manteñen as súas tradicións ao mesmo tempo que se modernizan e collen os trenes do futuro. É unha terra de emigrantes que, aínda na fin do mundo, no lugar máis recóndito, siguen soñando en galego e en Galicia. Somos, polo tanto, un pobo fraterno e un pobo unido, un pobo maduro e un pobo sosegado. E así nos recoñecen. E estamos orgullosos de ser así. Terra amable, terra aberta, pero tamén terra firme, eso que é Galicia. E por iso Galicia vai poder ser e é o que queira ser. Esa Galicia calidade, esa Galicia cada vez máis de moda, na que a ningún servidor público se lle debe de esquecer que está para servir. Xa decía que este non é un camiño que eu poda percorrer só. Galicia, que terra final de todos os camiños de Santiago, tanta xente que vén todos os días desde moi lonxe, fai que nunca esquezamos que as travesías máis exitosas son aquelas que se fan acompañados. E por iso, do mesmo xeito que antes tendía man hacia dentro, e sempre o vou facer, tamén hai que tendela hacia fora. Galicia aspira a todo, pero aspira a todo siempre al lado del resto de las comunidades autónomas. Y agradezco muchísimo. Que hay aquí presidentes de varias comunidades autónomas de todos los colores políticos, y agradezco muchísimo a los que no pudieron estar hoy aquí por diferentes razones, pero que manifestaron su voluntad de que trabajemos unidos, cada uno defendiendo lo nuestro, pero trabajando unido en lo fundamental. Todos formamos parte del mismo país. Por lo tanto, yo también os digo, le digo al resto de comunidades autónomas que trabajaremos defendiendo lo nuestro, pero nunca a espaldas de nadie, nunca pasando por delante de nadie, pero por supuesto, y esto todo el mundo lo entiende, nunca permitiendo que nos quedemos atrás. Galicia siempre se ha sentido cómoda en este sistema de comunidades autónomas, en esta España autonómica. Siempre hemos creído que la buena marcha de unos no tiene que suponer el freno para otros. A todo el mundo le puede ir bien sin necesidad de perjudicar a nadie. Y siempre hemos defendido en Galicia, los sucesivos gobiernos, que si nos impulsamos todos juntos, llegaremos todos más lejos. Por lo tanto, aquí siempre vais a encontrar, presidentes que estáis presentes aquí y todos los demás, un aliado inquebrantable cuando defendamos los mismos principios. Tenemos principios comunes que nos pueden hacer avanzar a todos, insisto, sin perjudicar a nadie. Los que quieran romperlos nos van a tener siempre enfrente. Pero los que quieran que trabajemos unidos y vayamos de la mano, insisto, tendréis un enorme aliado en Galicia. Por tanto, yo voy a defender y reivindicar, igual que todos ellos, lo que Galicia merece. Galicia tiene que tener lo que se merece, lo que nos hemos trabajado, por lo que hemos luchado. No más que otros, por supuesto, pero tampoco menos que nadie, en ningún caso. Y voy a defender y reivindicar nuestra voz y nuestro modo de hacer las cosas, que lo tenemos. Somos una comunidad con una enorme identidad, a mucha honra, enorme orgullo. Esa política sin crispaciones, que reconocen y admiran fuera de Galicia, esa estabilidad, esa filosofía del sentidiño, en una palabra, cuántos conceptos se pueden evocar. Últimamente fálase moito de estilos. Eu veño aquí a defender o estilo Galicia. O estilo é unha comunidade que prospera na moderación e fuxe dos extremismos. O estilo é unha comunidade que cree na estabilidade como valor político, social e económico, en todo o que supón e as enormes ventaxas que pode traer. O estilo é unha comunidade que ten progresado, que hai tempo que deixou de ser unha terra de despedida para converterse en terra de acollida, tantos galegos de orixen e tantos descendentes que agora miran a nós como unha terra de oportunidades. Eso tamén é un motivo de orgullo e unha obriga de acollelos como merecen. O estilo é unha comunidade que loita polo que merece, insisto, dentro das regras do xogo, exixindo que se respeten, pero sin querer rompelas. Non é necesario para facerse escoitar e para conseguir cousas. Eu, sinceramente, creo que ese é o estilo Galicia. É o que, con ese estilo e con eses compromisos, presenteime ás eleccións. Con ese estilo e con ese compromiso obtivemos unha confianza maioritaria dos galegos. Con ese estilo e ese compromiso me presentei no Parlamento esta semana solicitando a súa confianza e con ese estilo e con ese compromiso comprométome a defender a Galicia e a traballar por Galicia durante estes próximos 4 anos. E fareino porque estou convencido, xa digo, de que nesta Galicia cabemos todos, nesta Galicia tan variada como somos todos os galegos. Os galegos que me votaron hai 2 meses e os que non especialmente. Os que estamos agora e os que virán. Os que viven aquí e os que viven fora, pero se sinten galegos, todos teñen dereito a exixir do seu goberno e, polo tanto, exixir de mí especialmente eses compromisos e ese gobernar para todos. E fareino, ademais, porque estou convencido de que este é o camiño, o millor para esta terra. E non vou prometer, dende logo, que non vou cometer erros. Mais ben, podería prometer que, por desgracia, sí que os vou cometer. Pero ao lado dos erros que poida cometer, a vontade de acerto e a ambición polo progreso desta terra, podo asegurala, esa sí que a podo prometer. Non me move outro obxectivo que non sexa aquel polo que os galegos me acaban de dar esta enorme confianza neste proceso que hoxe remata, que traballe e que traballe porque as cousas vayan mellor. Sei e pido, ademais, non estar só nesta tarefa. Sei que non vou estar só e pido, necesito estar acompañado. Estar acompañado dun goberno que compartirá o mesmo amor a Galicia. En gracias enormes a todos os conselleiros e conselleiras que me acompañaron nesta singladura e gracias aos que me acompañarán no futuro. Dun partido que sempre dá cara e no que sempre atopo respaldo, ideas e ganas. De compañeros de outras comunidades que son sempre unha voz amiga, que hoxe fixeron este esforzo e que saben que, como decía antes, xuntos vamos a conseguir moitísimas cousas. Pero, sobre todo, decía ao principio que quería deixar o máis importante para a final, sei que conto co apoio da miña familia, das miñas maiores críticas, as miñas fillas, implacables, e fan ben. Da miña muller, que é menos crítico, mellor o é pero non mo di tan descarnadamente, pero que sabe que o seu consello e a súa sinceridade é a que máis agradezo do mundo. Da miña nai, que me coñece dende que nacín, e polo tanto sabe cando vou ben e cando vou mal, e non se corta tampouco en decirmo. De meu pai, que estaría moi orgulloso deste camiño no que estou e que me dixo que en ningún caso se me ocurrira seguir. Sei que aínda así estará moi orgulloso. Os políticos, os servidores públicos, creo que temos que ter os pés na terra sempre. E cando se perde esa perspectiva se perden moitas cousas. Por eso é tan importante ter xente sinceira, a familia, os amigos que te queren de verdade, os colaboradores, a xente que te di as cousas. É o que pido, que sempre se me digan as cousas, que che recorden para que estás aquí é a mellor maneira de acertar. Eu dediquei a maior parte da miña vida ao servicio público. Non me arrepinto en absoluto. É duro a veces, como son todos os traballos, como son todas as trayectorias, pero de verdade que vale a pena, a min valeume a pena. A honra que hoxe asumín é a maior honra a que eu aspiro e a maior honra que creo que pode ter un servidor público en Galicia. Por iso, hoxe, máis que tomar posesión como presidente da Xunta, que tamén son consciente do que supón, tomo posesión como o primeiro servidor de Galicia, o primeiro servidor de todos vós. E con todos vós quero facer este camiño. Moitísimas gracias. Pa clausurar o presente acto, escoitamos, postos en pé, o himno galego. Que.